Este año se conmemora el centenario del nacimiento de Eugenio Granell, pintor, escultor, fotógrafo, poeta, creador de collages, ready-mades, activista político. En definitiva, un adelantado a su tiempo que tuvo que exiliarse antes de cumplir la treintena por defender la República. Su legado está en la Fundación Compostelana que lleva su nombre, que sigue desgranando su obra siempre misteriosa y arcana. Hoy nos acompaña Eduardo Baliña, técnico en actividades culturales, comisario de 2 de las 6 muestras que este año se encargan de difundir la extraordinaria herencia de una figura clave del movimiento surrealista. Hola Eduardo. Hola Fátima. ¿Qué significado tiene para ti hablar de la obra de Eugenio Granell en un escenario tan emblemático como la Ciudad de la Cultura? Bueno, vamos a ver, primeiro a Cidade da Cultura é un espacio controvertido, pero evidentemente agora mesmo tamén é un referente na infraestructura que se crea en Galicia, sobre todo tan espectacular nos últimos anos, non? Con todos esos problemas e demais engadidos, pero a importancia de falar de Granell e da Cidade da Cultura é significativa no sentido en que a Fundación é tan importante que a Fundación decide inaugurar aquí, por exemplo, o centenario de que vai ser os grandes eventos que se van a celebrar este ano na cidade, non? Alrededor da figura de Granell. Bueno, está todo íntimamente relacionado, o sea, Granell é historia de Galiza e a Cidade da Cultura pois tamén, dun modo ou de outro, pues ten esa relación directa, non? Bueno, con todas las actividades que tenéis programadas para este año, en concreto 6, pero yo creo que va a haber alguna más, sobre todo en la Fundación, ¿podemos calificar entonces al 2012 como año Granell? Sí, sen dúbida, eu creo que o 2012 vai a ser o grande ano de Granell. Si Granell vivira agora, cumpriría 100 anos. Para a Fundación é unha data, pois claro, unha celebración, é moi importante para nós. E é moi importante, eu creo que para todas e para todos, non? Porque creo que Granell é unha figura moi importante no panorama non só da plástica galega, senón no panorama do pensamento, non? Entón, o que se pretende facer agora, por iso é tan importante para nós, é que a xente descubra a un artista que en moitos casos é máis o mellor representativo pola súa parte pictórica, non? Máis coñecido o mellor por esa disciplina, pero realmente Granell hai que velo como un grande intelectual, un humanista, como un humanista, como un artista multidisciplinar, que traballou, como ti xa decías antes, con poesía, con literatura, con cinema, con diferentes disciplinas, non? Hai que velo como un intelectual máis amplio, non? E creo que este ano o que se vai a dar é esa visión máis completa, máis poliédrica, de un personaxe tan importante e tan relevante para a nosa cultura e para a cultura en xeral, non? Porque tampouco queremos que se vexa como un artista neste senso mellor máis local. Granell eu creo que é un artista transoceánico, eu sempre insisto moito nesto, non? Creo que é un artista como máis global nese sentido, non? Nese senso eu creo que ten como unha dinámica, unha oposición pois máis tamén moi relacionado con América, con outros lugares, non? Convivindo con outras culturas. Entón creo que un pouco se pretende dar un pouco esa visión. Ya que mencionas a América, ¿piensas que Granell ha sido una figura fundamental para entender la presencia gallega en el exilio? Sí, sen dúbida. Eu creo que Granell é o exemplo representativo de artista exiliado, que axuda, en certo modo, tamén
a crear ese xerme da vanguarda, neste caso no Caribe, non? Que é a donde chega el e a donde chegan moitos artistas exiliados. Despois el continúa ca súa trayectoria, primeiro estará nos diferentes lugares do Caribe, estará primeiro en Santo Domingo, logo Guatemala e xa finalmente República Dominicana, antes de instalarse xa definitivamente en Nova York a finais dos 60, pero toda esta renovación da plástica e do pensamento que non só Granell, sino moitos outros artistas fixeron naquel momento, evidentemente provocado pola situación política e polo período das guerras en Europa, España, etc. Creo que é significativo, que é relevante e creo que, desde logo, é moi importante. É moi importante dende a figura de Granell e dende todo o que vai a ser despois os novos centros da cultura contemporánea, é o xerme un pouco de todo. Empezáis, vamos a la programación. Son 6 exposiciones repartidas a lo largo de todo el año 2012, que celebra su centenario. Y la primera de ellas justo empieza aquí en junio en la Ciudad de la Cultura. Tú eres el comisario junto a su hija Natalia Fernández Segarra. Y esta primera exposición lleva como leitmotiv el encuentro, porque el encuentro es un tema muy surrealista y muy recurrente en la obra de Granell. ¿Cómo son esos encuentros? Bueno, o encontro eu penso que é algo que está inherente á obra de Granell. O encontro está sempre, e o encontro vai a favorecer todo, vai a facilitar todo. O encontro é como, efectivamente, hai diferentes tipos de encontro na obra de Granell, non? Pero vai a cambiar incluso a trayectoria vital do artista. E iso vai a facer, a desencadear unha serie de acontecementos que van a favorecer non só o feito creativo de diferentes xeitos, de diferentes modos, senón o propio ritmo, non? O sea, todo vai a estar un pouco complementario. Evidentemente, en Granell todo está relacionado, non? O encontro parte, por exemplo, propoñer simplemente un exemplo que vai a cambiar todo, pois o encontro ca biografía de Trotsky, Mi vida, non? Con André Breton tamén. Logo o encontro, un encontro neste caso buscado, porque Granell sabe que Breton fuxe de Europa con outros intelectuais, el está en Santo Domingo, entón el tenta atoparse con Breton. E claro, el xa había coñecido Minotauro previamente en Madrid, antes de exiliarse, e o encontro con Breton evidentemente vai facer que el xa se posicione dun modo totalmente comprometido co movimento surrealista. Pero previamente a este encontro vai haber outro encontro que vai a ser moi importante, que vai a ser ese encontro con Amparo Segarra, coa que vai a ser a súa dona, non? Que la conoce justo viajando de cara al exilio. Efectivamente, a coñece en ese tren, nesa fuxida que ele emprende dende París ata ese porto, que se van a coller ese barco que en principio iba a Chile, logo Chile proíba a entrada a republicanos españoles e acaban chegando ao Caribe, non? Toda a obra de Granell está chea de moitísimos encontros importantes. Hasta de animales con personas, viendo esas metamorfosis a las que están dado. É todo como, parece que todo é favorecido pola propia circunstancia, o contexto xoga un papel moi importante. A chegada a América, a chegada ao Caribe, a toparse coa fauna, coa flora, nunha situación tan complicada, ademais. Pero de aí van a salir obras míticas, y de ello sabes un poco. Por ejemplo, El pájaro Pi. Hay muchos críticos que han dicho que El pájaro Pi es el alter ego del artista. ¿Qué significado tiene esta pieza? Bueno, o paxaro, as aves, son moi importantes dentro tamén do contexto surrealista, non? E no caso de Granell en concreto, eu creo que é unha tamén das bases do seu traballo, porque a ave ten os paxaros teñen esa, eu digo como ese don de que son como os seres que se elevan e que están un pouco como por riba das nosas cabezas e por riba da nosa mente, non? Entón todo está un pouco relacionado tamén co onirismo,
E neste caso, ademais na vanguarda, o paxaro se relaciona moitas veces, igual que os peixes, se relaciona moito coa idea de liberdade e coa idea de muller. Efectivamente, neste contexto, no que, efectivamente, no caso de Granell, no caso de Amparo, igual que no caso de outros republicanos, de outros exiliados, esta idea de fuxida, de estar sempre como un pouco, eu ás veces falo de Granell da estrategia do caracol, porque está nun lugar, recolle todo, ten que irse. Granell foi unha persoa moi comprometida políticamente, con unha ética e con unha moral evidentemente moi forte, e iso fixo que tuvera que pasarse parte da súa vida marchando de un país a outro. Y aunque nunca nos olvidase de todo, porque ahora que hablabas de los animales, por ejemplo, esas serpientes muy relacionadas con el tema femenino, y cómo se acuerda siempre de nuestro territorio, por ejemplo, la serpiente de la ría de Arosa, ¿no? También el Monte de la Condesa, cuántas series ha hecho, qué bonito el tema. Esto quizá tamén o podemos relacionar un pouco, supoño que moita xente se pregunta por que o centenario de Granell ten o seu centro neurálxico na cidade de Compostela, non? Aínda que en realidade estamos preparando outras mostras fora, a nivel nacional, tamén internacional. Pero nos queríamos facer o centenario na cidade porque Granell sempre tivo un apego á cidade de Santiago, non? Bueno, el ten un libro que é Memorias de Compostela, non? Na que reflexa todas as súas vivencias en Compostela cando ele era adolescente, antes de marchar xa a estudar música a Madrid, non? Non falamos tampouco da faceta musical de Granell, que tamén é moi importante, pero é complicado. Bueno, y la faceta violinista, esa elegancia que le da el violín está moi presente en su obra. Está moi presente, e ademais é outra das facetas de Granell que está en estudio, non? Hai unha serie de persoas que están estudando o traballo musical de Granell, non? A súa faceta como músico, neste caso como violinista, e digamos que Granell é un personaxe que é como un mundo por descubrir constantemente. Sí. Bueno, ¿no? y vosotros habéis descubierto muchísimas cosas, habéis investigado el teatro en la obra de Granell, el cine, el pájaro Pi, la mujer, esas metamorfosis. Todavía quedan muchos secretos arcanos por descubrir. Sí, quedan muchos secretos. A pesar de todo lo que se ha desgranado. Sí, que quedan muchos secretos. Por ejemplo, una faceta menos desconocida es la de Granell y el cine, y en ello vais a dedicar una exposición. La sede va a estar en el Centro de Arte Gallego y Contemporáneo. ¿En qué se basa esta muestra? Bueno, mira, esta mostra basease no traballo cinematográfico de Granell, non? É un traballo descoñecido en parte, non? Se fixo xa unha mostra na exposición Granell, xa hai anos. O comisario foi Alberto Pagán, que é un estupendo estudioso da obra cinematográfica de Granell, o principal estudioso da obra de Granell. E realmente, cando el fixo este estudo en relación co CEGAI, que tamén é a institución que colabora con nos agora, inevitablemente, ali está en depósito o traballo cinematográfico de Granell, non? O que se vai a exhibir, bueno, aparte de outras cousas, é pois o traballo que consiste de 3 películas surrealistas de moi cortiña duración e 3 pezas experimentais, non? Sí. Granell, eu ás veces digo que non se pode ver só como un artista un artista de pincel. Non quero que isto se entenda como pexorativo, non? É un home que se adapta ao seu tempo. Es que no lo podemos ver como un artista solo de pincel cuando ha reunido una colección inmensa, por ejemplo, de obra, de objetos etnográficos. Ahí le vais a dedicar, con motivo de ello, una exposición, y esta va a ser en el Museo do Pobo Galego. Sí. Háblanos de esta inmensa colección que ha atesorado a lo largo de su dilatada vida. Bueno, a exposición do Museo do Pobo Galego, que a comisaria vai a ser Natalia, a filla de Eugenio, directora da Fundación, vai a ser unha exposición que vai a mostrar a parte máis representativa da colección de arte étnica, non? Todo xa é sabido que a influencia da arte das outras culturas na vanguarda histórica, non? Granell, como bon surrealista e como artista de vanguarda,
ten esa vocación fetichista de reunir diferentes obxetos e rodearse deles e que obviamente van a influir moitísimo tamén no seu traballo, non? Entón, a Mostra do Museo do Pobo Galego pois vai a ter dende obras da colección de arte étnica ata pezas de colección surrealista de artistas actuais que traballan un pouco ca arte das outras culturas, non? Mas tamén como un traballo mellor etnográfico e de investigación, non? Poderemos observar, por exemplo, a magnífica colección de cachinas ou muñecas Hopi, dos indios Hopi do sureste dos Estados Unidos, non? Breton tiña unha gran colección de cachinas, Max Ernst tiña outra gran colección e Granell ten unha colección significativa que se poderán visualizar todas reunidas nesta mostra, como outras pezas que tamén están relacionadas, por exemplo, coa figura de Santiago. Sabemos que Santiago é moi importante no Caribe, non? máis relacionado coa figura de Ogún e que Granell recolleu como moitas pezas deste tipo, algunhas delas relacionadas en coco, en madeira de coco. Bueno, se vai a ver, eu creo que vai ser unha mostra bastante completa, moi didáctica, tamén vai a ver pezas de arte africana que Granell reúne ao longo da súa vida, non? Que vai recollendo en diferentes lugares. E todo isto, como dicía, complementado xa cunha visión un pouco mellor máis actual e de como tamén os artistas contemporáneos están interesados pola cultura destes países, en concreto do Caribe, porque vai haber pezas de algún artista que vai a traballar co tema de Haití, co tema de Santiago, a charca de Santiago, tamén máis tratado por outros artistas contemporáneos xa moi recoñecidos que non vamos a falar agora deles. Bueno, pues actuales también vamos a ser nosotros, incorporando la opinión de un amigo y una persona que lo conocía bien y su obra. Él es Francisco López Barsas y esto es lo que nos cuenta sobre Granell. O centenario de Eugenio Fernández Granell, desde logo, é unha oportunidade magnífica para conmemorar non só e para descubrir a súa figura, sino tamén para descubrir e achegarnos o inmenso legado que atesoura a fundación que leva o seu nome. Eugenio Granell coñeceu a moitísimos surrealistas, ele é un destacado membro do surrealismo mundial e por iso mesmo, ademais de coñecer a André Breton, pois tuvo contacto con outros grandes do mundo como son Marcel Duchamp, Philip West, Louis Seller, ou portugueses como Mario Cesarini, Artur Cruceiro Seixas, e poetas españoles importantísimos da nosa xeración do 27, como Pedro Salinas ou Jorge Guillén. De todo isto, a parte da súa obra, pois Eugenio Granell garda na súa fundación un patrimonio documental, un patrimonio artístico, un patrimonio epistolar de unha inmensa importancia para a nosa cultura. Por lo tanto, eu diría que se Santiago efectivamente é a meta de moitos camiños, un desos camiños tamén e, tendo en conta que gozamos da presencia da Fundación Granell en Santiago de Compostela, un das metas dos camiños do surrealismo mundial. ¿Qué te ha parecido la opinión de López Barsas? Bueno, pareceme unha opinión significativa porque Francisco Paco López Barsas era amigo persoal de Granell. El lle fixo ademais diferentes entrevistas, unha das quais se recolle nun libro que se publicou fai pouco tempo tamén, e evidentemente Paco é unha persona moi próxima á Fundación, moi próxima á figura de Granell, e para nós parte da Fundación, parte da familia que formamos toda a Fundación. Nosotros podíamos haber optado por muchísimas personas, muchísimos investigadores, entre otros, una persona que fomentó mucho la difusión, el conocimiento de Granell ha sido el exalcalde Xerardo Estévez, pero también Natalia, la propia hija. ¿Son los grandes impulsores del reconocimiento aquí en Galicia su figura? Sí, son os grandes impulsores porque evidentemente foron as persoas que facilitaron que se pudera levar a cabo o proxecto da Fundación, non? Eu creo que sen o apoio de Xerardo, a Fundación, ao mellor naquel momento sería máis complicado. La Fundación y todas las piezas que encargó para la ciudad, véase las que
engalanan nuestros parques. Efectivamente, as pezas que hai tamén relacionadas ca figura de Granel e tamén outra parte da infraestructura cultural da cidade. Non creo que Xerardo tivo esa visión de crear unha cidade bueno, pues que non só fose un centro de peregrinación relacionado coa catedral, sino que a cidade tamén fose un referente a nivel nacional e sobre todo a nivel internacional da nosa cultura, creando unha infraestructura necesaria para Santiago, non? O cal xeraba tamén outro tipo de turismo e outro tipo de cuestións, non? Eu creo que Xerardo fixe un traballo excelente e con unha visión de futuro necesaria e moi ben pensada, non? Evidentemente, a Fundación é Granel, obviamente, porque é o artista, pero a Fundación é Xerardo e, por suposto, é Natalia, que é a persoa que dirixiu a Fundación dende os anos 90, dende o principio, e a persoa que loitou sempre, porque, ademais, claro, Natalia ten esa ventaxe de que ela viviu en primeira persoa a trayectoria de Eugenio, de seu pai, non? Entón, é a persoa que mellor coñece como foi o seu traballo, como foi a súa trayectoria, as persoas coas que se relacionou Granel, non? Eso é moi importante tamén para coñecer a figura do artista. E insertarla en un contexto. Esto, en el contexto, por ejemplo, surrealista internacional. Y esto lo vais a hacer muy bien este año para todo el público en el Auditorio de Galicia. Ahí se va a contextualizar la figura de Granel con los grandes del surrealismo, como Mata, y esto está bajo el comisariado de Pilar Corredoira. Sí, efectivamente. Isto entronca un pouco con esa idea de que o público, os públicos, non quero evidentemente falar só dun público concreto, sino todos os públicos, coñecen un pouco que é o legado de Granel, non? O legado de Granel é un legado riquísimo, amplísimo, non só a nivel de obra de arte en si mesma, senón o propio legado bibliográfico, a grande biblioteca de máis de 14.000 volumes que agora xa está na Fundación despois do falecemento de Amparo no ano 2007, non? Igual que un número e unha cantidade importante de obras de arte, non? O que se vai a ver na exposición do auditorio é como Granel tiña esa relación, esa convivencia con diferentes artistas, e que parte desas obras, deses artistas, pasaron a formar parte tamén da Fundación, non? Antes falábamos de Bretón, pero claro, cando falamos de Bretón non falamos, por exemplo, das diferentes cartas que temos na Fundación que Granel se escribía constantemente con Bretón. O legado, por exemplo, que temos de Marcel Duchamp, que tamén era amigo de Granel, non? De Philip West. Philip West, amigo de Granel, falecido tamén moi novo e que é unha das coleccións tamén importantes da Fundación, non? Porque a doazón de West non só a súa obra plástica, senón tamén a súa biblioteca, o sea, que West, Philip, cando falece, doa a Fundación en depósito a súa obra plástica e tamén a súa biblioteca. Digamos, estamos falando de un compendio, dunha reunión de obras e de material bibliográfico e arquivístico importantísimo, que está en estudio todavía. Sí, sí, sí. Bueno, también mencionar las colecciones institucionales, con poca obra, pero muy redonda, muy buena. También esta muestra se lleva desde Nova Caixa Galicia, bajo el comisariado de Támara Vescansa. Sí, efectivamente. Neste caso, o que se poderá ver nesta mostra, o que se vai a ver, vai a ser a colección, as obras de Granel que forman parte das coleccións galegas, non? Pero claro, evidentemente a obra de Granel está presente non só nas coleccións galegas, tamén nas coleccións nacionais, no Reina Sofía, no Patio Herreriano, bueno, en diferentes museos españois, no MoMA de Nova York, en diferentes museos internacionais que todos sabemos que son os museos máis importantes do mundo, non? Tamén pola súa trayectoria e evidentemente pola importancia do seu traballo, non? Entón, bueno, pois aquí o que se vai a
a ver vai a ser obra moi significativa. A obra que as coleccións galegas foron adquirindo pouco a pouco da obra de Granell, porque evidentemente na Fundación existe a colección de Granell, que a propia obra que o artista desenvolve ao longo da súa vida, está completa, é moi significativo que temos na Fundación, pero evidentemente nas outras coleccións hai pezas moi importantes, non, que se van poder ver agora todas reunidas, dende obras do Museo Carlos Maside, as obras que están na propia colección Nova Caixa Galicia, que é moi importante o legado de la Fundación Jove, a Fundación Jove, María José Jove, o Museo de Pontevedra. Bueno, eu creo que vai ser moi importante esta mostra, ¿no? Sí. Nos queda muy poco tiempo. A ti te gustaba hablar, y yo creo que mencionar muy poquito, sintetizado, la figura de la mujer, porque ha sido un revolucionario en el reconocimiento de esa mujer multifacetas, digamos, el valor que le da, ¿no? Efectivamente, a muller é moi importante na obra de Granell e a muller é moi importante na vanguarda histórica, porque eu creo que agora é cando realmente vemos a muller tanto como coleccionista, como artista, como muller de artista, en diferentes facetas. É moi importante, non? Para todas e para todos este momento, sí. Non? E en Granell a muller aparece non só como unha... dende o principio aparece representada dende a mitoloxía, non? Na figura de Europa, hai pezas significativas como Europa despedazada, unha peza moi dura, non? Que tamén é un alegato contra a guerra. Efectivamente, que é unha peza que se pode ver na Fundación, que estará tamén nas diferentes exposicións agora, e creo que é unha obra moi significativa. E despois a muller aparece representada relacionada coa illa, relacionada coa liberdade, co espacio de liberdade. E é tan importante en la pintura del que hasta los hombres quieren imitarla, metamorfoseándose en mujer. Sí. Efectivamente. Sí. Nos queda muy poquito tiempo. De todas las etapas por las que ha pasado su obra, los paisajes mágicos que ahí se adentra, cae en la abstracción, los indios, la etapa caribeña, ¿tú con qué etapa te quedarías, Eduardo? Bueno, é unha pregunta moi difícil de respostar, porque en realidade hai pezas significativas de todas as etapas que tes como unha predilección por elas, non? A mí me interesa moitísimo a etapa de Santo Domingo, a primeira etapa, pero, por exemplo, na etapa de Guatemala tamén hai pezas que me interesan moito, non? Despois, me parece significativo, e eu teño unha predilección por a etapa das paisaxes máxicas que decías agora ti, non? Porque creo que é onde el desenvolve máis o proceso automático, o automatismo psíquico, non? E a partir de aí, todo vai a funcionar un pouco en función desta forma de traballar, non? Una forma de traballar, sí, perdona, y ya para terminar, una forma de trabajar que también tiene la oportunidad el espectador de verlo, porque en la propia Fundación vais a recrear el taller y esa manera de trabajar, incluso mostrando cuadros que no pudo acabar en vida. Efectivamente, porque quedou moita obra inacabada de Granell, non? El cando regresa do exilio, no ano 85, xusto 10 anos antes de que se creara a Fundación, se instala en Madrid, e o que se ve na Fundación é esa... bueno, ese homenaxe que Natalia tamén quixo facerlle ao seu pai, facendo esa reconstrucción, bueno, sui generis un pouco do que era o seu estudo que tiña en Madrid, que en realidade non deixa de ser un espacio doméstico, non? Porque Granell traballaba un pouco en diferentes lugares, xa contamos antes un pouco como é a súa vida, non? E aí vemos algunhas das obras que quedaron sin rematar del. Bueno, pues nosotros terminamos, ya no hay más tiempo, pero simplemente casi te dejo despedirte a ti para que digas a todos los que no conocen la Fundación, anímala a entrar. ¿Cómo lo harías? Bueno, eu creo que a Fundación Granell é un espazo aberto a todas as persoas de Santiago, de Galicia e de todas as partes que nos visiten da cidade, de España ou de outros lugares, non? E creo que Granell forma parte da nosa historia, o legado de Granell é un legado importantísimo que creo que nos fai ver unha parte importante de nós mesmos, que crea unha perspectiva diferente
pois dentro do que sería a nosa vida. Creo que descubrir a granel pode dar unha perspectiva diferente de ver o mundo. Creo que esa é un pouco a idea da Fundación, non? Por iso creo que é un espazo que está aberto a todo o mundo, a todos os públicos, para que todo o mundo se enriqueza co legado do artista. Sí, porque sempre es enriquecimiento. Creo que é un pouco esa idea. Pois muchísimas gracias, Eduardo. Moitas gracias a vos. Gracias, Fátima. El legado de Granell es amplísimo. La colección de obra surrealista camina paralela a los mejores artistas del mundo. Su interés antropológico, con una amplia colección de objetos de los distintos continentes, su legado bibliográfico. Este año se conmemora el centenario de su nacimiento y diversos espacios culturales van a dotar de sentido a una figura singular, única y plural de nuestra tierra. Descubran a uno de los grandes de nuestra plástica, Eugenio Fernández Granell, y su rico universo artístico. Nos vemos la próxima semana, como siempre, en Espacio de Arte.